O poema que vou ler lino somente unha vez, o 27 de febreiro do ano 2005, cando un grupo de ferroláns reunímonos na Praza Vella para manifestarnos rexeitando esa planta de gas que nos queren, que nos queren. Quizáis algún día sexamos capaces de afastala, pero que nos queren poñer na nosa ría. Ficarán acalando os alalás das gaivotas, e con eles silenciarán tamén o chear dos cormoráns que aniñan polas penas. Mar e vento a soas nunha gándara de noite que acouga tralos cumes esta memoria nosa. Amoreadas voces negando unha vez máis o que non viron, deixándolles facer outra vez máis aquilo que non custa. E unha campá soando o seu lan-lan polos xalundes que abre todas as portas para saír ao mundo. E a nosa vida devalando nun relanzo desnortado. Vannos roubando as voces e enmudecendo na esperanza. Namentres, unha manchea de fel vai remoendo na boca un máis alá renovador que nos afaste dos vencidos. E eles, os poderosos, non saben porque non atenden, porque non se recoñecen neste abrollar do noso vento, porque só viven nas arelas de bandeiras trasnoitadas ou na tarefa urxente de rubir polos escanos. Namentres, levamos un cansazo brando circulando polas veas, cando chega a tentación de situarnos fronte a eles, cando ecoa un basta xa polo fondal dos días e esgotamos o silenzo nun navegar de costas. E a nosa vida vai así, coma un botafumeiro sen arranxos ou mar tendida que non permite albiscar ningures. Mais aínda, escoitade ben os que asinades o futuro, mais aínda quedan folgos nas estadías de lume, nos espacios que acontecen abertos á inxustiza, nas fiestras estreladas que miran a poñente cando algúns van repetindo que o sol camiña ao norte. Mais aínda, escoitade ben os dos escanos, temos folgos pra dicir aquilo que nos limpa a saúde de miserias, aquilo que quizáis nos facilite a saída desta roda que vai fechando homes para nacer boitres. E neste amuramento cobizoso, nesta barricada urxente onde virarnos aos contrarios, quizáis podamos atopar aquel sorriso que foi noso cando nenos, o compromiso urxente que nos enfronte aos mercadores, a condición exacta que nos rebele ante a ignorancia, a consciente negación do si fronte á venda sen escrúpulos. E no rebumbio poderemos acadar tamén a cor das caracolas, a luz dourada das noites abertas a setembro, a música voando por estancias compartidas, as páxinas dos libros onde reescribir mareas.